Aínda que dende hai anos xa se indica claramente o límite de tempo que unha autocaravana pode aparcar no vao, son moitos os usuarios que se viñan saltando as normas. Ante esta situación, o Concello da Illa toma medidas. Acaban de instalar lectores de matrícula para garantir que ningún destes vehículos permaneza máis de 24 horas na zona que teñen habilitada. Os incumplimentos eran continuos. A Policía Local viña todos os días a revisar unha que se cumpliran as 24 horas e outra que non estuveran estacionadas fora do sitio habilitado. Pero bueno, os incumplimentos eran continuos. A idea era, como controlamos isto? Temos un lector de matrículas ahora mismo na entrada, controlamos a donde se dirigen, a donde van e donde estacionan, e controlar esas 24 horas que teñen habilitadas as autocaravanas. Con este novo sistema axilízase o traballo para a Policía Local. A toda agora estaban facendo controis diarios para garantir que ninguén ocupase unha praza máis do tempo permitido. No seu momento viña a Policía Local ás 8 da mañá, 9 da mañá, facer un vídeo onde están as autocaravanas nas 24 horas, e ao día seguinte volvían a vir, e os que estuvera fora que pasaran ese horario, levaban a súa pertinente sanción. En este caso, os que estaban fora da zona habilitada, o mismo conto, levaban a sanción pertinente. Co sistema de cámaras búscase tamén que as noites nesta zona sexan máis tranquilas. Os desmáns, sobre todo, era na zona na noite. Con isto, o que queremos é disuadir e que se cumpla a normativa neste aparcamento. Aquelas autocaravanas que non cumpran as normas poderán ser sancionadas con ata 200 euros, tal como se viña facendo a toda agora. O parking conta con 25 prazas destinadas a este tipo de vehículos.